Ola, eu son Paula e isto é As Cousas de Pau, un videopodcast de tecido en galego. Neste vídeo non che vou a ensinar a calcetar, eu veño aquí a esbardallar do que me gusta. Veño a presumir do que teño feito, veño a ensinarvos o que estou facendo e a reflexionar sobre o que podo facer no futuro. Neste capítulo de xullo, pois toca falar do que fixen en xuño. Que pasou en xuño? Pois que eu son opositora á educación e houbo oposicións á educación o día 21. Xa fun a lectura, que aquí en Galiza é obligatorio ir á lectura, porque senón é como se non fixeras o examen, e xa saíron as persoas que pasaron a seguinte fase, que é a fase de defender programación. Non pasei, era unha cousa que eu xa sabía. O día da lectura quedei bastante contenta do examen, saín cunha sensación moi mala, pero o día da lectura vin que escribira máis do que pensara, do que pensaba que fixera, entón, pois, aínda que non pasara de fase, penso que vou quedar bastante ben situada na lista, porque esta era unha especialidade a que nunca me presentara, entón, pois, a miña nota vai depender a miña posición na lista para as sustitucións. Así que vamos ter confianza que de momento saíron únicamente as persoas que pasaron de fase e vamos pensar que nas próximas semana pois sairán xa as notas de todas as persoas, sobre todo para ter unha idea de como de alta quedo ou baixa. Eu penso que vou quedar bastante ben situada. Vale, mes de xuño, oposicións. Que me pasa a min cas oposicións? Que ou me dá a loucura de montar 40.000 cousas ou a de non facer absolutamente nada. E houve un pouquiño de ambas cousas. Eu creo que na semana pasada, vale, estamos... Hoxe é día 8. Sí, hoxe é día 8. A semana pasada, que fun a lectura, deuseme por montar cousas. E a semana anterior, que era a de xusto despois das oposicións, traballei únicamente na manta de restos. Puxenme a tope ca manta de restos. Vale, así que hai cousas rematadas, hai cousas en proceso que avanzaron, hai cousas novas. Este episodio vai ter un pouquiño de todo. Por que? Porque a min, cas oposicións, pois dame un non sei como, un subidón un subidón ou un baixón, e neste houbo ambas cousas. A semana das oposicións non fixen nada, a semana despois manta de restos a tope, e despois deuseme por montar cousas e traballar a tope nelas tamén. Vale, o rematado estádelo vendo desde o principio, que é o Papus Pullover de Midori Hirose, que fixen con Perilo Light de Yarnity. Se recordades, fixen unha modificación porque non estaba segura do fío, se me iba a chegar ou non, que era non montar os puntos que pedía, porque esta ten unha construción moi curiosa, que xa falamos, que se montan todos os puntos, puño, manga, espalda, manga e puño, e vas facendo pim, pam, pim, pam, pim, pam, con voltas curtas, pechas para a espalda e despois montas para o pescozo. E por eso a diferencia entre a parte traseira e dianteira, que claro, o peche é bastante máis tirante, entón por eso é o que fai que quede un pouquiño máis xusto atrás. Só se diferencia neso. E despois nada, vas facendo a parte de diante hasta que unes dianteiro e traseiro nas mangas, unes en circular e fas o corpo. Eu tiña 100 gramos de Perilo Light e dixenvos que iba a facelo e segundo o que me quedara de fío recollería puntos e faría o puño. Pero é que me gusta xa así. Non sei se o vedes. Eu creo que ten un largo moi bo. Non me facelo máis, xa non me... Creo que non me gustaría tanto. Así que teño 30... Non son 30, son 27. Si, creo que eran 27 gramos, que non teño aquí para pesar agora. Que non eran nin 25 nin 30, eu creo que eran 27. Pois 27 gramos de Perilo Light,
Que fago con el? Pois non o sei. Pensei en facer un pañueliño, pero claro, o problema do liño é que é bastante rígido e hasta que suavice, bueno, ter que meter na lavadora 4 ou 5 veces para que suavice, porque sí que ahora mesmo notase un pouquiño rígido, porque é liño, acabará suavizando, este ano ainda vai ser bastante rígido, pero isto couso vaise suavizar, vai quedar precioso. Fixen o largo, teño aquí o oso da cadeira, entón quedame aí. Bueno, comentarvos que despois das oposicións tuven unha revelación que é unha chorrada. Cada vez que me apoio na mesa, movíaseme a cámara, porque a cámara tiña apoiada na mesa. E a miña revelación foi: Paula, tes unha estantería na que podes poñer a cámara, e así, cando te apoias na mesa, collas cousas, pouses, non se che vai mover a cámara. E esa revelación devina ter 2-3 días despois das oposicións. Entón, nada, comprei unha pincita para poder enganchar a cámara na estantería. Así que, hoxe, voume apoiar na mesa para ir para diante e para atrás e non o ides notar. O cerebro que as oposicións a veces non caen nas cousas máis obvias, porque tes tanta cousa xa no cerebro que non avanzas. Entón, nada, hoxe café con xeo, porque fai calorciño. Vale, que estaba dicindo? Sí, o papus. Pedí a agulla do 6. Eu fixena con a agulla do 5 porque a 6 que teño é acrílico e non acababa de chistar como avanzaba o fío na agulla. Queda bastante abertiño, como vedes. Espera, se cada vez lo mellor onde está a camiseta. Pero a verdade é que sí, un pouquiño máis aberto se cadra quedaba un pouquiño mellor. Que non digo que quede mal, simplemente que un pouquiño máis aberto sería máis, quedaría máis frouxiño, quedaría máis veraniego. Ahora mismo pareceme máis de entretempo que de verán, pero vou usar igual. O sea, pareceme unha cousa para poñer por riba de calquera camiseta, calquera vestido, e darlle un toque chulo. E as cores é que son preciosísimas. Vale, creo que de isto non tiña nada máis que decir. Que máis rematei neste mes de xuño? Rematei os calcetíns de Adela Sainas que empecéi no Billo Fest. Foi os que levei para ter algo que aceptar ali. Creo que os saquei 10 minutos, mentras esperei para entrar no taller de Lola Logaro, e que non os saquei máis. Non os teño porque eran para miña nai, ao final. Decidín que eran para miña nai. E xa os teñela. A ver, unha foto, non sei de que lado vou poñer porque hoxe estou un poquinho diferente. Entón, pois, no lado que sexa, na miña man. Aí. Vale, e outros que acabei foron o tubo de calcetíns que levei a Bruxelas, que, por fin, o abrín e fixen un talón de voltas curtas. E o que vos quería ensinar deste talón de voltas curtas, de última hora, é que lle fixen voltas curtas. Fixenlle voltas curtas aquí nesta zona, se vedes que aquí empezan as diminucións do talón de última hora. Ui, que estou indo para outro lado. A ver, enfoca aí. Está un pouco lenta a cámara hoxe. Debe ser o calor, non quero traballar. A ver, se do outro lado. Vedes, aquí eran os puntos de base, aquí están as voltas curtas, e aquí é onde empezan as diminucións para pechar o talón. Entón, eu, cando recollín os puntos, fixen unha volta normal e despois coloqueinos tal que así. Fixen as voltas curtas neste punto de aquí. Vou vos dar números, pero eu creo que non vou usar estes números outra vez, porque creo que quedou un pouquiño demasiado para o meu pé. Era de 30 puntos a circunferencia, e fixeno en 10 e 10, en 10 puntos dunha agulla e en 10 puntos doutra, 20 en total. Entón, de 60 puntos da circunferencia, as voltas curtas é nun tercio, en 20 puntos. Eu creo que con
8 e 8, en vez de 10 e 10, chegábame bastante. E o que fixen foi facer 4 voltas curtas, o sea, seguir. Estas voltas curtas teño as visto empezando por lo menos número e indo a máis, pero eu fago empezando no de máis número e indo a menos, porque así vexo os dobles puntos e así non me perdo, porque me ten pasado de non sei cantos levo, pois isto é fácil. Entón empezaba en 10 puntos, paraba nun punto antes 4 veces, así hasta ter 4 dobres puntos. Estou me explicando moi mal. Eu todos os capítulos digo o mesmo, que me explico fatal, pero eu sigo os facendo. Hai fotos, estou nas poñendo en pantalla. Deberíades estalas vendo e entendendo mellor do que me estou explicando eu. 10 puntos para un lado, volta, 10 puntos para o outro, volta dobre punto, tarará. Así hasta ter 4 dobres puntos en cada lado. Creo que me quedou un poquinho grande, entón se volvo a facer desta forma, en vez de facer no tercio de puntos, seguramente faga no tercio menos 2, menos 3, unha cousa así. O sea, en vez de facelo neste caso en 10 puntos, seguramente o tería feito en 8 puntos e en vez de 4 voltas, 3. Eu creo que eso, eu creo que unha volta menos íbame ben, porque fai un pouquiño de bolsa. Posto, bueno, non vou poñer que estou calzada, pero creo que posto non se... non se nota, pero é que así, tal como está, queda un pouquiño de bolsiña. Non sei se o vedes. Pero eso, é un truquiño para darlle un pequeno escudete aos calcetíns con talón de última hora. Porque moita xente non os fai xusto porque isto ao final queda como moi ángulo recto, pero facerlle estas voltas curtiñas aquí na unión queda bastante máis amplio. Vale, estou me facendo. Eu gravo isto, de verdade, eu veño aquí na libreta, teño apuntado nada, 4 cousas rematados, as 3 cousas que teño rematadas, en proceso as 5 cousas que teño empezadas e nada máis. E se quero dicir algo en concreto diso, pois do tubo calcetíns de Bruxelas, quería comentar das voltas curtas do talón e xa está, non teño nada máis preparado. Entón eu veño aquí moitas veces e empezo a esbardallar, a divagar sobre as cousas que se me veñen pola cabeza. Entón, pois, podesvos gustar esta cousa máis de tomar un café, literalmente estou tomando un café, ou non, pero isto tomo máis como estar tranquilamente na miña casa reflexionando sobre as cousas que fago. Isto xa comentei, eu se sigo facendo este podcast é porque me axuda a ter un control, a ter un diario das cousas que vou facendo e como eu non son moito de tomar notas, ao final esquéncelseme cousas dos patróns que vou facendo. Entón, pois, indo outro día consultei nun episodio o da manta de restos. O da manta de restos non me acordei, o episodio pasado non puxen o marcador no cadradiño que estaba, entón non sabía que vos ensinara o mes pasado en canto avancei, en realidad, este último mes. Entón, pois, tuve que ir aí e revisar. O que está moi ben, son un pouquiño despistada, intento ser moi organizada xusto por iso, porque son moi facilmente despistable. E nada, ves? Outra vez, divagando sobre as cousas. Vale. Que máis? Nada. Rematado xa máis nada. 2 calcetíns máis esta cousiña monísima. Bueno, e eso. Desto non sei se vos lo dixen. Vai quedar sen montar o puño. Sí, vos lo dixen. Que teño aquí apuntado o puño. Vale, en proceso. Calcetíns. Teño calcetíns. Sigo co tubo do apagón aquí paradísimo. Realmente é que non o toquei para nada. Porque non me... Porque non. Eu creo que é unha cousa, os tubos, que me gusta levar ao cine, e levo sen ir ao cine
levo un montón sen ir ao cine, entón, pois está exactamente igual que estaba hai un mes. Non se tocou hasta que o saquei eu agora da caixa. Os vemos que teño a miña caixa, teño aquí etiquetas de cousas, de proxectos, e intento non pasarme desta cantidade de proxectos montados. A manta de restos non entra nesa caixa, non conta, vale. Outros calcetíns, estes empeceinos na praia, é un patrón de mimosa que ten a punteira anatómica. Se vedes, non é simétrico, senón que fai un pouquiño para un lado. Ai, que creo que se ve mellor aí. E nada, de momento son os dous iguais, esquerdo e dereito, pero vai chegar un momento no que no esquerdo ou no dereito, ahora mesmo non me acordo, faz media volta máis para que queden xiraos. Vale, e ten un talón, o Strong Heel creo que era o talón que traía este patrón, así que me gusta. Vale. E non vos dixen o fío. O fío estou usando un fío de Muyang que merquei no Foro da La en Lugo, que foi en novembro, outubro, non recordo agora cando, ou setembro. Ai, a miña memoria. Último trimestre do ano pasado. É así, vermello e negro. Maverick. Eu creo que pilla o ornitorrinco como se fora unha persoa e por eso non me quere enfocar as cousas. Maverick, 75% Blueface Leicester e 25% nylon. Bloody Mary, chamase a cor. Creo que por eso collín, porque me fixo gracia. Pois iso, é moi bonito, está quedando unha cor moi linda, moi linda, moi linda. Nada, isto foi o que estuve levando hasta a praia, hasta que montei un vestido que vos lo ensino agora. Faleivos, puxen por Instagram unha publicación de que facer co asubío e atopei un patrón que tamén vos puxen outra historia de mirade que bonito, creo que vou usar este. Entón, co asubío de madejas tejerlo, que vai de azul a gris escuro, montei a versión vestido. Bueno, de momento as dúas versións son exactamente iguais. Cambia no máis adiante. Aí, vedes. Que isto leveino a quedada... Bueno, non dixe nada do patrón. O vestido chamase de City e de Torillo. Gústame, ten un corte moi similar ao Audrey Top de Petit Knit, a diferencia é que o Audrey Top empezase de abaixo a arriba. E este vai de arriba a abaixo. Non me gustou disto, que tuve no que ter lido antes, que non o lín antes, que faz as tiras e despois é cando recolles puntos da tiras, montas e recolles puntos. Cosa que tal como pide ela, acabas con 40.000 hebras. Se en vez de seguir instruccións sen reflexionar, me puxera a pensalo un pouco, non tiña tantas hebras, porque simplemente recollía puntos, montaba ca propia hebra e recollía puntos, pero é que o fixen tal cual mandaba ela, e así teño 40.000 hebras aquí a medio rematar. Claro, e algodón, o algodón para rematar é complicado. O que eu adoito facer con algodón é con gancho facer cadeneta. Ao final a cadeneta é máis difícil de que se desfaga que simplemente o fío pasado. Entón fago como unha cadeneta un pouquiño floja para que non quede tirante e despois un par de cadeas ao aire e queda aí, en vez de quedar o fío. Bueno, eso, xa pasei o que era azul 100%, aquí xa empeza co fío branquiño, aquí máis fío branquiño e agora xa estou no que son 3 fíos brancos e un azul, porque este tipo de fíos que cambian de cor o que fai é, se o fío está formado por 4 febras, pois vai cambiando pouco a pouco 1, 2, 3 e iso. Ten un detalle aquí de elástico retorcido,
que estou enseñando fatal. Hai elástico retorcido, que a verdade, leveino a quedada de tecedoras que facemos de Compostela. E saqueino, xeron, iso que é un vestido para unha nena? Eu, non. O sea, que é bastante pegadiño arriba. Eu creo, o retorcido, claro, dalle un toque moi bonito. A min gustame moito o retorcido nos elásticos, pero que sexa solo o retorcido o dereito, porque se é retorcido tamén ao revés, aí xa non me gusta tanto. Pero porque queda como super definido, queda moi bonito. E isto vai ser un basicazo. Ahora teño que seguir hasta, creo que era 30 centímetros ou así, e despois non mirei o patrón. Teño que... Tiña tantas ganas de montalo que non me puxe nin a miralo. Normalmente miro máis ou menos as instruccións por riba para saber o que teño que facer en cada momento, pero neste caso, como xa vos digo, fun facendo e fun mirando. Aos 30 centímetros, unha de dúas, ou teño que disminuir ou teño que aumentar. Eu creo que disminuir, porque 30 centímetros, pois, vai ser... Ainda non vai ser a cadera. Bueno, isto ten así xa bastante baixa, pode ser que sexa xa a cadera. Teño que miralo, pero está avanzando bastante rápido, porque eso é punto xersei, é unha zona de punto retorcido, de punto elástico retorcido, que non é moi complicado. E quitalle un pouco de monotonía. Para a monotonía extrema, a semana das opos, a semana despois puxen unha tópica manta, foi ese sábado ou ese domingo. Collín, bueno, non ides ver, este Katia Fair Cotton, que me regalaron polo cumple, ao revés, me regalaron polo cumple, este fixera con este mesmo fío un Sommernag de Eugenia non sei que sale nunha line, agora mesmo non recordo en cal, unha line de verán. Fixen eso, ese chal, e quedou moi chulo. Fixera o máis pequeno do que pedía, porque... eso foi tamén loucura opositil. Sí, esa foi a loucura que me dera o ano pasado, en maio ou xuño. Deraseme por montar 40.000 cousas. E esta foi máis ben de limpar a cabeza e o paladar. E o que montei foi o On the Beach de Isabel Kramer, que é un patrón gratuito con este tipo de ombro, que é o contiguous, que non sei como se lle chama en español a este tipo de ombro. Pero tío, o que faz é montar e faz aumentos ao principio únicamente nos dianteiros e traseiros, e despois falos solo nas mangas, e así queda ese efecto como de ombro montado, pero que en realidad non montaches porque é o propio fío que vai en continuo, por eso quedan as raias aí. Ao principio son menos puntos, entón ao final as raias quedan máis anchas ao principio, e despois van sendo máis puntos, e por iso as liñas quedan máis finiñas. Aquí notase onde máis puntos é no final das mangas, e despois no corpo xa perdes uns cantos puntos e volven quedar outra vez as liñas máis grosas. E isto é todo punto dereito. Ten únicamente uns puntos reveses para facer unha falsa costura. Unha falsa cultura, Paula. Unha falsa costura por aquí. E tamén queda moi bonito. Este tamén non le vei bastante a praia porque ao final é punto dereito e de vez en cando un punto revés. Ainda me queda bastante no velo, pero eu creo que de largo xa está... xa non lle queda moito. Non me adoitan gustar as camisetas de manga corta de calcetar, porque me agobian, pero o ser cuello en V, eu cheguei a esa conclusión de que non me gustan esas camisetas, e por iso teño unha camiseta que fixen o ano pasado que vou desfacer, porque é cuello redondo e manga corta, e non a estou usando, entón pois vaise ir desfacer. Pero esta o ser cuello en V e
bastante aberta e flouxiña, porque fixen unha talla un poquinho máis da que me pedía, para ter un poquinho máis de holgura, pois eu creo que sí que a vou a empregar. Vale, que máis teño? Fixen aquí en Entra ITG, fixen para... Teño uns amigos que fan un podcast de humor, que se chama Exército Meque Meque. Se estades vendo isto, deixade de velo. Dixenlles que iba a facer algo. Teño unha estantería atrás. E como teñen todo cousiñas de Shin-chan, pois decidinme, bueno, teño que coser as pezas, a facerlle o canciño de Shin-chan. Así, bueno, ahora non ides ver nada porque está sen coser, obviamente, pero aí está nevadito. Teño que bordalo o nariz, pero vai ser nevado así todo espatarrao. E espero que lles guste. E, ademais, deuseme porque non, voulles facer un nevado a cada persoa. Entón, un pode no deixar ali e outros poden nos levar para a casa. Este está feito con fío de bazar que comprei. Este non sei ni como se chama, pero este é o que compro sempre no bazar, que é Melissa Cotton, que é 50% acrílico e 50% algodón, que é o que uso cando fago bonequiños, pareceme que dá moi bo resultado. E fixen tamén un marronciño para probar, que era o que tiña, non tiña branco. E nada, teño as pezas, o que me falta é unilas. Vale, e o top zigzag era o que me faltaba por falarvos, que sigue exactamente igual que o mes pasado, porque sigo sen tocalo, porque amiga, último aviso, manda máis medidas, e xa. A camiseta que vou desfacer do ano pasado está feita con este mesmo fío, que a verdad é super suave, que xa falamos, Katia Le Bambú, que é 50% algodón, 50% viscosa. Supoño que de bambú, que por eso se chama bambú. Vale, e con isto, todo o que teño en proceso. No futuro, nin idea, acabar todo isto. A manta de restos, que non vos falei da manta de restos. Perdón. Mas como se non o escribo, non me acordo. É eso que a teño aquí ao lado. Vamos avanzando. Avanzando bastante. Ui, estaba vos ensinando o sitio. Este era... Ai, non sei se cambiou o marcador. Estas estaban feitas no último episodio. Entón, o que fixen foi toda esta liña de cores hasta baixo. De cores sólidas e da seguinte liña de cores variadas fixen 1, 2, 3, 4 e 5. E se vos ensino o esquemiña, si, vedelos. A ver se me acordo de sacar unha foto para poñérmela. Estamos aquí. Esta liña toda de cores sólidas fixena na semana 26, que foi a semana xusto despois das oposicións. E ainda fixen estes dous pequenos, estes dous de arriba, e estes tres fixenos a semana pasada. Esta semana é a semana 28 e non fixen aínda ningún. Pero, vou vos dicir que se fago algún xa serían da semana 30. A semana 30 é a semana do apóstolo, se non me equivoco. Deixame comprobalo, pero eu creo que a semana 30 corresponde, sí, a semana do 21 de xullo, que colle o apóstolo. Entón, pois, vou adiantada outra vez 2 semanas. Por qué? Porque a semana despois das oposicións fixen, vamos a contar, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 e 2 trianguliños, 13 cadrados e os 2 trianguliños dos bordes. Eso nunha semana, porque foi o único que fixen. Porque despois das oposicións quedou o meu cerebro plano, non funcionaba. Era o único que me apetecía. Vale. Así que, aínda que non faga nada esta semana, aínda vou ben. Porque estamos a 8 de xullo, e para chegar ao obxectivo de xullo teño que facer 6. Tengo que facer 6 para chegar ao obxectivo de xullo. E 6 fagos, nunha semana fago 6. Tranquilamente. Se me poño pola noite cada día, fago 1. Fago 6 nunha semana. O obxectivo de 4 por semana era para non agobiarme.
pero non me agobio. Vale, creo que nada máis. Voume ir despedindo xa. Nunca o digo, pero moitas gracias por estar aí, moitas gracias por comentar. Compartide isto a persoas que pensedes que lle poida gustar escoitar a alguén divagar en galego sobre tecido e sobre outras cousas, porque a veces divago sobre cousas moi extrañas. Nada, estou pensando, agora mesmo acábame de vir a cabeza que este é o episodio 12, entón o mes que ven xa cumpro un ano, xa sería o de aniversario. Non sei, estás me ocurrindo, teño que mirar a xenda, porque agora mesmo non recordo como teño esos días. Facer o episodio en directo, en vez de facelo grabado e editar, facelo en directo, que me poidades comentar as cousas en directo. Dicídeme se vos parece ben, claro, sería agosto, primeira semana de agosto, se preferiríades que fora pola mañán ou pola tarde. Entón, pois nada, acabaseme de ocurrir isto así. Non sei se vou ter eu disponibilidade para facelo, pero nada, moitas gracias por estar aí, moitas gracias polos comentarios, xa o dixen. E nada, dadelle like, suscribídevos, e así xa son o youtuber por completo. Nada, moitas gracias.